Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Xa saben que nesta semana estivemos a falar cos representantes políticos de Santiago, pasaron por aquí os voceiros da oposición. Os imos falar co goberno por parte de Compostela Aberta, representando o goberno local temos a Jorge Duarte, concelleiro de Espazos Cidadáns e tamén segundo tenente de alcalde. Jorge, benvido, moi boas. Moi boas, aquí estamos. A primeira vez que nos visita durante o que vai de legislatura do Goberno de Compostela Aberta, e quería eu comezar por preguntarlle por esa reunión que mantiñan a semana pasada Martiño Noriega, o alcalde, co presidente da Xunta, unha reunión que tiña que ver coas infraestructuras. Supónse que había unha serie de malos entendidos ou unha relación que non era todo boa que vostedes consideraban que tiña que ser coa Consellería de Infraestructuras, por iso se produciu esa conversa con Núñez Feijóo. Onte aquí Agustín Hernández, o voceiro do PP local, dicía que non existía, que non había motivos para falar dunha mala relación. Vostede, por que considera que non había bo entendemento entre as dúas administracións? Bueno, especialmente nesa entrevista abordábase, entre outros puntos, o tema da estación intermodal. No cal eu creo que é fundamental que tanto a Administración Autonómica como o Concello vayamos da man para conseguir a mellor estación intermodal posible. E nós, desde o mes de novembro, pois, detectábamos que a Consellería de Infraestructuras, a súa portavoz, Etel concretamente, pois dirixía o foco das súas críticas e das súas queixas hacia o Concello, dicindo que nós non cumplíramos con nosos deberes e que nós non estábamos avanzando no que eles nos decían nun convenio que tíamos que facer, que sería programar as expropiacións, abordar a reforma do vial de Clara Campoamor e diseñar xa o que era o plan especial. Nos contestamos por escrito e incluso a pesar de haber contestado por escrito volveu a reiterar a nosa falta de compromiso e sempre contestamos que sí, que nós estamos de acordo con esas tres encomendas que se nos facía desde nese convenio e que para nós non é ningún problema tanto abordar o plan especial como iniciar as expropiacións como mellorar o vial. Pero entendemos que para poder asinar ese convenio e para poder iniciar as nosas obrigas é necesario que antes, desde o Ministerio de Fomento e desde a DIF, se comprometan en cal vai ser a estación intermodal que imos ter, cales van ser os prazos, pero sobre todo cal vai ser o diseño, cal vai ser esa estación intermodal que permita a conexión das dúas estacións de ferrocarril e de autobuses e sobre todo que permita a conexión do centro da cidade, da zona do Hórreo, cos barrios do sur, con Ponte Pedriña, ese espazo público que sobrepasa as vías e que conecta as dúas estacións. Por lo tanto, creemos que mentras non avancemos e a DIF e Fomento cumpran o seu compromiso de este é o proxecto que queremos, en estas fases será, pois non podemos avanzar. A parte de eso, hai outro compromiso, que era que conseguir os terreos donde se vai ubicar a estación de autobuses. Terreos que son de ADIF e que ADIF négase a ceder gratuitamente á Consellería. Por lo tanto, nós entendemos que para poder ter a estación intermodal que a cidade necesita, pois é necesario que a DIF e o Ministerio de Fomento den un paso adiante. E creo que entre a Consellería e o Concello non hai ningún problema, sino que debemos de ir da man para demandar que é o que realmente necesita esta cidade que resolver a intermodalidade cunha solución que vaya para a cidade e para os dous transportes. A priori, esa reunión resultou positiva, ou así o facía ver o alcalde Martiño Noriega. Xurdiu de aí un compromiso de chegar a asinar próximamente un convenio neste mesmo mes de abril. Non sei se hai novidades ao respecto dese convenio para intermodal. Bueno, pois a min realmente o que me preocupa é os avances. Digamos que desde o mes de xullo que tuvemos a primeira reunión, cando entramos no goberno con a DIF, ofrecémonos continuamente, hai máis de 4 peticións de reunións mensualmente e desde este ano semanalmente con a DIF, precisamente para poder avanzar no deseño da estación que esta cidade necesita e non está habendo ese retorno por parte do Ministerio de Fomento e da DIF. Por lo tanto, somos as dúas administracións as que temos que demandar ese compromiso, que se poñen os terreos para a estación de autobuses a disposición da Xunta e que se avance no que vai ser a estación intermodal que todos queremos. Nós non podemos asinar un convenio de algo que non coñecemos. Ninguén pode iniciar unhas expropiacións sin saber onde vai estar a futura estación. Por lo tanto, necesitamos que se avance. E así o expresamos desde que entramos no goberno e creemos que este é un proxecto
vital, fundamental para a nosa cidade, tanto polo que supón mellorar a intermodalidade, reducir a presencia de vehículos, como tamén para a conexión das dúas pezas da cidade que están separadas pola estación de ferrocarril na actualidade. E seguimos, digo, ofrecendo a nosa colaboración. Esta mesma semana lles ofrecíamos a oportunidade de reunirnos. Desde Fomento nos din que non teñen o traballo suficientemente avanzado, queda a reunión posposta para a semana que ven, pero nós estamos facendo ese seguimento e o que queremos é ir da man ca Xunta de Galicia para ter a estación que a cidade necesita. Porque precisan facer forza as dúas administracións, non? Con respecto á administración central. Esa é a idea. Evidentemente, digamos que o que vai pagar a parte fundamental da estación é a DIF. O que necesitamos é un compromiso de a DIF en canto a cal vai ser o deseño da estación, cales van ser os prazos, e aí o que queremos é que non se siga con parches como esta primeira actuación que houve sobre a estación intermodal, sino ter un proxecto completo e a partir de aí diremos, pois primeiro facemos esta fase e despois esta, pero sabendo que a estación que nos propoñen, que imos asinar nun convenio que realmente resolve todas as necesidades. Se non temos un proxecto de como vai ser a estación, non ten ningún sentido asinar un convenio ni modificar un plan. Sin proxecto non podemos decidir como queremos e fai falta ese compromiso tanto da DIF como do Ministerio de Fomento. Por lo tanto, vostede aínda ve lonxe que haxa un acordo? Ou... Bueno, desde a última reunión quedamos en vernos a primeira semana do mes de abril. A semana anterior solicitamos a entrevista, non foi posible. Esta tamén nos din que non é posible e pospúsose ata a semana que ven. Pola nosa parte non vai quedar o esforzo de reunirnos o antes posible e avanzar nesa solución que creemos que é moi importante. Non podemos asinar un convenio, chegar a compromisos sin coñecer cal vai ser o deseño da estación. Non cesa o voceiro do PSOE, Paco Reyes, de dicir que Compostela Aberta asumiu o proxecto que quería o PP, non aquel proxecto de herreros que se barallou nun principio. Para aclararnos, que intermodal quere Compostela Aberta? Vale. Nós o que temos que actuar é con sensatez. Eu estaba no xurado no seu momento como decano do Colexio de Arquitectos do concurso que se plantexou para a estación intermodal. Naquel momento ganou unha proposta que era un gran balcón sobre as vías de ferrocarril que conectaba a cidade cos barrios do sur e que permitía acceder ás dúas estacións. As actuacións que houve durante o anterior goberno nas cales a DIF fixo un compromiso de 19 millóns para mellorar únicamente o que é o transporte ferroviario, as vías do ferrocarril e garantir que poda chegar o tren no ano 2018, cando sexa, esa inversión de 19 millóns de euros está comprometida e se inicia próximamente. Por lo tanto, manter a idea do proxecto de herreros como tal suporía que non puidéramos avanzar e suporía volver a empezar de cero. O que intentamos é, con sensatez, propoñer ese gran edificio da estación intermodal que antes pasaba sobre a estación existente, desplazalo, deixar a Marquesina onde está, a estación actual onde está, desplazalo lateralmente, pero que si haxa un espazo urbano amplo, non unha pasarela de 5 ou 6 metros como se propuso, ou 10, sino que haxa un espazo peonil amplo que permita a conexión entre as dúas partes da cidade e que eu, se quero coller o autobús, poda pasar por riba das vías de ferrocarril, descender a estación de autobuses cómodamente e logo continuar hacia Pontepedriña. E de igual forma que os cidadáns desde Pontepedriña teñan realmente unha comunicación fluida co centro da cidade. Por lo tanto, entendemos que aquel concepto da estación de herreros que permitía precisamente estes movimentos, desplazando a estación, salvando o espacio da Marquesina actual, pode cumprir os mesmos objetivos e creemos que por ese modelo de estación polo que temos que apostar. Non inutilicemos o que xa se vai iniciar a construir agora, desplacemos lixeiramente ese proxecto que había de estación intermodal e avancemos con esa idea, con ese concepto, un gran espazo público sobre as vías de ferrocarril que permita reconectar, coser esa ferida que supuso no seu momento as vías de ferrocarril e conectar as dúas partes da cidade. A verdade é que levamos moito tempo, moitos meses falando desa estación intermodal. Que vai supoñer para os cidadáns de Santiago? Porque ao final son os cidadáns os que nos están a ver continuamente, os que nos están a escoitar falar de continuas polémicas alrededor desa intermodal. Que vai supoñer para Santiago? Contar con esa estación dobre de autobuses e de tren
con esas conexións que vostede nos contaba entre distintas partes da cidade. Precisamente eu creo que un pouco hai dúas claves. Unha é reconectar a cidade que está separada polas vías férreas, non? E iso xa é unha peza de remate da cidade, de permitir as conexións peoniles. Temos que pensar que na actualidade só a través do paso da rotonda de Galuresa, ese pequeno espazo, hai esa conexión. Por lo tanto, é necesario recuperar esa conexión. E iso xa sería moi importante, pero eu creo que hai un punto fundamental que é a centralización dos transportes público, municipal e metropolitano, sobre todo, nun punto tan céntrico da cidade como supón a estación de ferrocarril. Por que? Eso permitirá que para moita xente empece a ser algo utilizable, un transporte de cercanías que nos deixa no centro da cidade. Igual que hoxe xa comprobamos que o desplazamento entre a Coruña e Santiago, o medio de transporte máis áxil e máis rápido é o ferrocarril, o que temos que avanzar é que se un medio de transporte sale do centro da cidade e chega ao centro da cidade, realmente é utilizable. A intermodalidade e a redución da presión do vehículo privado na cidade acerca de todos os veciños que veñen do entorno, mellorará moito ca nova ubicación da estación de autobuses e permitirá, ademais, esa interconexión de conectar a estación de ferrocarril e de autobuses, sobre todo reducindo a presión do vehículo. Pero son esas dúas actuacións, basicamente, reconectar a cidade a nivel peonil, volver a recuperar aquela conexión entre o centro e os barrios do sur e mellorar a intermodalidade para reducir a presencia de vehículo privado na cidade. Por lo tanto, vostedes dende o Goberno consideran que si están a facer os deberes nas cuestións que lle corresponden, e digo isto porque a oposición non deixa de criticar a xestión que está a facer Compostela Aberta cando vaise cumprir o ano de que vostedes están no Goberno, en xuño, tomaron posesión, non deixan de criticar, dicía, a xestión de Compostela Aberta en moi diferentes asuntos, en moi diferentes ámbitos. Vostede considera que o están a facer tan mal ou que se merecen esas críticas de alguna maneira? Non se está a ver o seu traballo, quero dicir. É certo que recibimos críticas acerca da xestión, pero bueno, eu entendo que as críticas iba a saber de todas formas, pero o que temos que entender é que este goberno chegou cuns orzamentos que xa estaban diseñados polo PP, cuns orzamentos que en certos campos, como por exemplo o de mantemento de vías públicas, estaban esgotados, e, polo tanto, ata a aprobación deste novo orzamento non podemos decir que o noso programa electoral tuvera unha ferramenta económica para cumplilo. Alá onde o noso programa electoral foi fácil de cumplir, falábase do simbólico, pero quero dicir, se nós non temos cartos para executar o noso programa electoral, teremos que facer aqueles xestos que son simbólicos. E si se foron executando, si se van xestionando. A partir de agora é cando realmente poderemos actuar, cando poderemos facer subvencións para a rehabilitación de vivendas ou de ascensores, cando poderemos avanzar en programas de vivenda ou cando poderemos tomar medidas en programas de inserción social e de promoción económica. Bueno, se non hai orzamento é difícil facer políticas. Por desgracia, a maioría das políticas sempre van vinculadas a un orzamento, a un gasto, para que poda haber ese resultado na cidadanía. Tendo en conta esa afirmación, un pregúntase por que se demorou tanto esa aprobación dos orzamentos, por que se tardou tanto en facer esa proposta por a súa parte. Bueno, eu creo que o calendario electoral que tiñamos fixo moi difícil, tendo unhas eleccións o 20 de decembro, poder sentarnos cos grupos da oposición a negociar un orzamento. De feito, eu creo que todo o tema que veu da rebaixa de impostos, o IBI, en campaña electoral, cando estábamos antes das eleccións, facía prácticamente imposible que houbera diálogo pausado, sereno e razonado sobre que era o mellor para a cidade. Nós tuvemos moi claro que a partir do día seguinte das eleccións sentámonos con todos os grupos e durante todo o tempo que fixo falta estuvemos conversando e dialogando para asumir as posturas dos outros partidos que puderan encaixar no noso programa electoral, de tal forma que abrimos a man, tendimos a man durante 2 meses innumerables reunións para poder ter un orzamento que sexa o máis que recolla a maior amplitude de propostas posibles, porque queremos que sexa orzamento para toda a cidade. Entendíamos que era necesario chegar a acordos
para poder aprobalo. Por lo tanto, tomamos o tempo que foi necesario, esos 2 meses. Se non houbera as eleccións xerais no mes de decembro, posiblemente todo houbera podido ser moito máis áxil e en ese período preelectoral poderamos haber iniciado estas conversas e teríamos un orzamento antes. Creo que o calendario electoral, neste caso, fixo moito dano para ter orzamento e eu creo que, por desgracia, trasládanse as tensións electorais a nivel galego ou estatal á xestión diaria que acaba facendo un inconvinte cando eu creo que hai moitos máis acordos que diferencias en temas fundamentais para a cidade. Pois agora si xa están aprobados eses orzamentos, así que pregúntolle, unha vez que teñen esta ferramenta, xa a súa propia ferramenta para traballar, que vai pasar de aquí en adiante? Cambia o panorama para vostedes, para o goberno? Bueno, nós fixemos, para nós cambia evidentemente, nós fixemos unha aposta moi clara nestes orzamentos, pois por unha millora do mantemento, por un reequilibrio territorial entre o que é a inversión no centro da cidade, nos barrios e no rural, e de feito na programación de obras así está, ou no mantemento así está. E fixemos tamén unha aposta moi clara pola inclusión social, polas políticas sociais. E esa aposta está sobre a mesa, escoitaba outro día as críticas da oposición, pero hai un incremento moi grande no que é o gasto por persoas dentro das políticas sociais, creo que de 55 a 90, que está en camiño do que nós queremos, que é duplicalo o antes posible e poder aumentalo. Pero creo que esos tres eixes de apostar pola inclusión social, polo reequilibrio territorial e tamén por un mantemento que creemos que nos últimos anos non estaba á altura do que necesitaba esa cidade, pois son as liñas de traballo deste primeiro ano para poder avanzar cara a Compostela que todos queremos. Por lo tanto, sí, é o noso orzamento, é o noso momento e esperemos que os resultados se vayan vendo pouco a pouco. Dicía Paco Reyes nunha rolda de prensa, eu recordaba yo aquí esta semana no programa, dicía unha frase, unha metáfora que viña a explicar que Compostela Aberta, que o goberno local levaba varios meses facendo estudos e que xa era hora que se presentara o exame. Vostedes senten que están sendo examinados? Eu creo que o que nos ten que examinar a nós é a cidadanía e ante quen temos que rendir contas é ante a cidadanía. Nos vimos aquí para mellorar as condicións de vida da cidadanía, sobre todo daqueles que máis difícil o teñen e que menos atención se lles prestou durante os últimos anos. Non é un examen, pero creemos que antes de tomar ninguna actuación hai que pensalo. E sobre todo cando vimos dunha situación de inestabilidade, con moitas decisións que foron tumbadas por recursos posteriores. Eu o que teño moi claro é que prefiro sentarme e pensar durante 3 meses como teño que actuar que non tomar esa decisión a lixeira e que logo veña unha sentencia da xustiza e tumbe esa decisión como pasou neste goberno con sentencias do transporte público e de outro tipo de cuestións que acabaron sendo anuladas. Polo tanto, creemos que é necesario ter moi claras as cousas e a partir de aí actuar. Polo tanto, como dicen, se non tiñamos orzamento, o que tiñamos que facer era preparar os traballos para cando houbera orzamento, facer os proxectos para que a partir de que haxa orzamento empezar a levar adiante esas ideas. E creo que sí, que nunca me arrepentirei, non sei se pola miña profesión, pero creo que antes de actuar sempre hai que ter un bon proxecto de a onde queremos ir, ter moi claras as cousas, ver a legalidade, ver cal é a mellor forma de facer as actuacións e a partir de aí actuar. Creo que corríamos igual ese risco de querer facer demasiadas cousas urgentemente e non. O que temos é que ter moi claro que hai que cambiar as condicións de vida dos cidadáns, pero sempre con seguridade, con menor custo posible e sobre todo intentando gobernar para todos. E non cree que o mellor tamén a cidadanía pode pensar, ou vostedes están correndo ese risco de que a cidadanía pense que non se están a tomar decisións polo que vostede está explicando, de que primeiro analizan a situación? Eu podería explicar que, por exemplo, este martes estuve cos veciños de Pontepedriña e que había un estudio de detalle para que eles puderan poñer ascensores nos seus edificios. E ese estudio de detalle estaba desde o ano 2010 en riba dunha mesa e chegamos no ano 2015 nós e seguía onde estaba e, polo tanto, os veciños de Pontepedriña nestes últimos 5 anos non puideron poñer ningún só ascensor nas seus edificios. Por qué? Por un problema de non levar adiante un proxecto, un estudio. Pero eso hai que telo moi claro. Fálase agora de declaración dun novo área, pois fagamos as cousas ben, é necesario facer os proxectos. Pero eu creo que realmente os veciños o que teñen é que ir vendo cales son os resultados para eles. Creo que os tempos, cando digo, uns veciños que levan 5 anos sin poder facer un ascensor, bueno, pois, se teñen que esperar un ano, pero ahora xa podemos decir que está aprobado, pois creo que é o momento.
Decía, este martes estuve en reunión coa Asociación de Veciños de Pontepedriña, unha asamblea aberta en Vite, con máis de 130 veciños, e eu creo que hai que explicarlle esas cousas, cales son os pasos que imos a dar, e logo cumplir e facelo, e non deixar as cousas nun caixón e poñernos a arreglar Carreira de Conde, cando non era unha prioridade desta cidade. Fala vostede de Pontepedriña, de Vite, aclaramos que son áreas de rehabilitación integral, as coñecidas como ARIS, temos Pontepedriña, Vista Alegre, neste caso entrou de novo Vite. Que supón para estas zonas da cidade ser declaradas ARIS? Bueno, en teoría, a declaración como ARIS debería de ser algo que aumente a financiación das administracións públicas, que neste caso sempre viñeron desde a administración estatal e de autonómica. Desde o Concello aportamos os recursos, os medios, o persoal para xestionar as axudas, pero sempre houve uns recursos porque se entende que é necesario mellorar as condicións de eficiencia térmica, de aillamento nos edificios e, sobre todo, algo que para nós é moi grave. En todos estes ámbitos é necesaria a instalación de ascensores, fomentar e pagar a través de fondos públicos a instalación destes ascensores. Por lo tanto, eso que debería ser unha política que fora prioritaria, o que é moi triste é ver como se foi reducindo a súa cuantía nos últimos anos. Por lo tanto, entendemos que é necesario unha aposta desde todas as administracións moi clara polo fomento da rehabilitación e, sobre todo, en algo tan grave como é toda esa xente que vive nun terceiro, nun cuarto piso, que non pode chegar ata a rúa porque non ten capacidade para subir e baixar as escaleiras. Por lo tanto, ese para nós é un dos proxectos prioritarios de estos 4 anos, poder dotar as vivendas de ascensores. E dicía que o problema é a falta de fondos estatais e autonómicos. E aí é desde o Concello programamos unha ordenanza para este ano e unha dotación económica específica para ascensores, de tal forma que ata o de agora as axudas estatais danlle a mesma cantidade a todos os veciños dunha comunidade. Da igual da súa renta económica. Nós o que facemos é complementar estas axudas, pero tendo en conta a riqueza de cada unha das vivendas, o nivel de ingresos económicos. A riqueza, bueno, a dificultade económica de cada unha destas vivendas para decir, graduemos, complementemos estas subvencións en función do nivel de renta e que incluso aquelas que teñan menos dunha vez o salario mínimo interprofesional podan acceder casi hasta a totalidade para poder acometer esas obras de instalación dos ascensores. Pois vou seguir con algún outro asunto da súa concellería, da súa área. Quería falar de San Pedro, porque esta rúa, o barrio en xeral, pero máis concretamente a mesma rúa de San Pedro volveu sair á palestra porque volve a haber problemas, houve unha intervención para arranxar os adoquíns que estaban soltos e sempre estamos con ese debate de que pasa nesta rúa para que se deteriore tan pronto. A cuestión é que hai moito tráfico. Vostedes teñen xa claro que se vai facer con San Pedro? Porque tamén é certo que os veciños non hai consenso, porque hai diversas opinións, tráfico sí, tráfico non, ou unha fórmula mixta, non sei, regular de alguma maneira esa circulación. Vostede falaba dese asunto esta semana, non sei se aclararon algo. Sí, nós o temos claro, e o temos tan claro que estaba no programa electoral, o sea, non é algo novo para nós. Nós entendemos que hai que recuperar espazo para os cidadáns, e cando pensamos así hai que pensar en un ámbito global de toda a cidade, non só como afecta aos comercios, aos residentes, senón que aí hai unha cousa que é moi clara. Nin os residentes, nin os comercios teñen que ter limitacións para o acceso aos seus locais. Haberá que igual regular o acceso para os comercios en certas horas, pero os residentes está claro que terán que poder acceder aos seus garaxes ou acceder cando sexa necesario para levar un paquete, recoller unha persona. Por servicios de necesidade está claro que esos servicios van seguir, pero entendemos que esa é unha rúa que xa pasou por un proceso de desvío de tráfico durante cerca dun ano, onde xa se veu que ese desvío de tráfico non xeneraba graves problemas na cidade e, polo tanto, é un espazo que entendemos que sería moi positivo recuperalo para todos os cidadáns desta cidade. Polo tanto, primeiro, cumprir cos dereitos que podan ter para carga e descarga, para cumprir as súas necesidades, comerciantes residentes. É necesario compatibilizar tamén a posibilidade de que pase o transporte público por esa rúa, pero despois recuperemos o espazo para os cidadáns.
Cando falo do transporte público pola rúa, e é unha demanda tamén, porque si falamos cas asociacións de veciños e próximamente seguiremos falando antes de implantar este sistema de unha forma definitiva, é importante que a xente maior que vive no barrio pois que non se vexa privada dun transporte público para poder moverse. Temos un obxectivo de medio prazo, que sería, cando cambie a xestión do transporte público urbano, poder introducir unha liña de autobuses, a liña cero, unha liña que poda ser autobuses máis pequenos, posiblemente eléctricos, e que poda dar ese servizo precisamente para toda a xente maior entrando por rúas que na actualidade non entra e que sería o que realmente vai dar ese servizo a xente. Por lo tanto, mentras non teñamos esos buses máis pequenos, teremos que manter algún bus pasando pola rúa para dar servizo. Pero por que se deteriora? Porque o que non ten sentido é que estén pasando a cantidad de buses e de vehículos que pasan a diario pola rúa. Por lo tanto, o que temos é que ordenar. A nosa intención sempre foi peonalizar e, de feito, falando cas distintas asociacións, pois fixámonos un horizonte de, para este verán, igual empezan os cortes de tráfico, empezarán agora para a festa da primavera, esos cortes igual se programarán xa ao longo de fins de semana, queda por determinar se durante a mañán nun horario de 8 a 12, a 1, cal será ese horario, no cal pode haber unha circulación máis fluida, permitida para comercios residentes, e como a partir desa hora regularemos. Quero dicir que todas esas decisións están tomadas. Faltan os axustes de consensuar con comerciantes, con veciños, como imos facer. Pero nós temos moi claro, a Concellería chamase Espazos Cidadáns, entendemos que as rúas son para disfrute dos veciños e todas as políticas que teñamos que facer será para recuperar máis e máis rúas. A ninguén se lle ocurriría a día de hoxe pensar que na Rúa do Vilar ou na cidade histórica volver a haber tráfico. Sin embargo, cando Xerardo Estévez era alcalde e decidiu penalizar a cidade histórica, o espazo entre murallas, tuvo manifestacións continuamente a súa porta. A día de hoxe pareceríanos totalmente imposible. Bueno, pois isto mesmo que pasou nese ámbito da cidade, dentro de 10 ou 15 anos diremos, pero como era posible que por aquí pasasen coches e veremos esas fotos con nostalgia. Xa hoxe en día ver o doble carril que había en San Pedro, non? Parécenos unha aberración. Bueno, dentro de algúns anos non entenderemos por que había vehículos. É unha cuestión de adaptación, non? De acostumarse, porque a veces cando vemos unha novidade, pois somos un pouco reticentes. Eu creo que hai que entender as cousas. A cidade é un espazo limitado. A capacidade da poboación de ter cada vez máis coches, acceder en coche desde as proximidades, fai imposible, colapsaría o tráfico. Por lo tanto, temos que priorizar. Nes certos ámbitos só poderán utilizalos os residentes. Por qué? Porque senón iríamos de cara ao colapso da circulación. E por iso hai que facer restriccións. Hai que regular aparcamentos, hai que decir quen pode acceder a certos sitios, porque o que entendemos é que o espazo público, a rúa, é para disfrute das persoas. Chegou un momento, unha cultura, nos anos 60, 70, 80, no cal ese crecemento económico traducíase en ter un coche. E todos queríamos ter un coche para poder chegar a todos os sitios en coche. Eso faise imposible nestos momentos e hai que volver a recuperar o espazo da rúa para a convivencia entre as persoas, porque non é posible que acolla todos os coches que quererían estar e, sobre todo, porque é moi importante para a saúde das persoas, para a convivencia, para unha mellor calidade de vida, ter menos vehículos e ter máis espazo para as persoas. Pois con este asunto imos rematar xa, Jorge, poderíamos seguir falando de máis cuestións, pero remátasenos o tempo. Agradecerlle que estivera con nos aquí no Preguntoiro. Bueno, gracias por invitarme e perdoade por falar tanto destes temas que realmente creo que son moi importantes para a ciudadanía. Cando que irades, aquí estamos de novo. Perfecto, moitas grazas e a vostedes tamén agradecerlles que nos acompañaran unha vez máis na nosa entrevista. Volveremos con máis entrevistas aquí no Preguntoiro na vindeira semana. Graciñas por atendernos.